Terceiro día da feira, tempo máis que suficiente para facer un balance moi positivo do papel de Galicia nesta 41ª edición de Fitur. A cita converteuse nunha oportunidade para a nosa comunidade de recuperación dunha actividade económica de gran importancia, como é o turismo, un dos sectores máis afectados pola pandemia. Temos que facer un balance moi positivo. Calquera que pasara por aquí estes días nos lo decían continuamente que movimento hai no stand de Galicia. Tivemos máis de 40 reunións, máis de 40 presentacións, máis de 100 reunións de negocios, moitísimos contactos, pensando que este era un ano moi complicado, que un Fitur especial, xa non só pola data en que se celebra, sino por despois dun ano tan duro para o turismo. Todos valoramos moi positivamente que Fitur tivera lugar, con todas as limitacións e cos condicionantes, unha vez celebrado, bueno, pues que se note con este interés, con este movimento que tivemos no stand de Galicia. Ademais de turismo seguro, cunha oferta ampla e variada, a Xunta continúa coa promoción do dobre ano Xacobeo, como a principal reclamo para atraer os visitantes. Por suposto, esta é a porta de entrada, onde nos invita pois ese peregrino a decir vamos a facer o camiño, e grazas a ese camiño, unha vez que descubres o patrimonio, despois os valores que ten o propio camiño, con as emocións que transmite, con eses rostros dos peregrinos que son os actores principais, non? E chegamos á meta de peregrinación nunha cúpula, onde aí xa pois é todas as emocións nun só día, en un só momento, cando ves o botafumeiro, eses fogos de artificio, e despois, unha vez que xa remata o camiño, é cando te atopas co resto que ten Galicia que ofrecer, pero, como digo, con sentidiño, sobre todo nestes momentos, e dunha maneira segura. No stand de Galicia realizáronse estes días máis de 40 presentacións das 4 provincias, dirixidas a profesionais do sector e a medios de comunicación, tanto de ámbito autonómico e estatal como tamén internacional. A partir de hoxe ata o domingo a feira terá continuidade xa para o público en xeral.